Foi o verán pasado, estábamos nunha sardiñada en Sines cuns amigos, e pareceume que era un bo momento. Montamos no asiento de atrás do meu coche, botamos unha mantiña, enseñeille a pedra caluma e pedinllo que casara comigo. Si, foi moi romántico. Prestoulle, carallo. E comproume unha caixa de bombóns. É que É certo que invitar a Mouriño á voda é un problema? A verdad é que son coma nenos. A metade da lista non quere vir á cerimonia porque vén Mouriño. Pero el é boa persoa, un pouquiño cabrón, pero temos que pensar que facer cos invitados. Miña nai pasa o día chorando diante da lareira porque di que a voda vai ser unha merda. Bueno, ahora vamos a ver unhas imaxes donde falan algún deles. Mais estou de Mouriño ata as pelotas. Está na sopa. Mais nós somos portugueses. Míralle o bigode ao meu amigo. Mais non queremos ir á boda con Mouriño. No, non imos ir. Buchorbo, antes que con Mourinho voy con el Julai de Guti, neno. Valerá un balón de oro. Á boda con Mourinho vai ir teu pai. Porco. Vas ir á boda, furacús. Que cago en mi máquina. Vas ir á boda. E ti, vas ir? Eu tampouco. Mourinho é un papanatas. Como moito vou á despedida por si van ir ás pilinguis. Ti no? Ti és un parvo. Queren encher la boda de portuxeses. Ya te digo, macho. Padriño, paga a boda, oh, paga a boda. Si, oh, ide tomar polo cu un pouco. Vou pagar eu pa que vaia comer o portugués ese do carallo. Eu non é por Mourinho, eh? Eu é porque van poñer centolo francés e non lo trago. Non lo trago. Antes con un bocadillo de esterco. Mourinho me debe 6000 pesetas de vino dulce. Vas ir á boda? Señor, non, señor. Recluta Tojeiro, non vas á boda porque vai Mourinho, verdad? Señor, sí, señor. Putos portuxeses. Nós os de Marín non vamos ir. Se vai o Mourinho. E iso que nós íbamos levar a cerveza, a Heineken. Estivémolo falando e Mourinho non vai vir á boda. Creemos que o vai entender porque é moi boa persoa e non creemos que se vai enfadar porque nos quere moito. Por qué? Ninguén quere ir á boda comigo. Por qué? Se eu estaba invitado. Por qué? Lle fan caso a Cañita Brava. Por qué? Eu non sei por qué. Non sei se cheiro mal ou algo. Eu non sei se é o bigote da miña muller que rasca. Eu non sei por qué. Yo me porto bien e non sei por qué. Non entiendo. Mais agora, a ver que fago eu cos regalos que xa comprei. 2 follas de bacalao, 4 kilos de toallas e máis 3 botellas de viño verde, que eu nas penso beber porque non hai dios que se lo beba. Así que sean felices e coman perdices esas cousas e que corran detrás das varillas dos foguetes. Así que, a pillar a varilla. Viva Honduras! Ois meu, que nin se vos ocurra sacar o botafumeiro, que o meu irmán sábenlle máis os porros que a Maciel un Cuba libre. Bu, chorbo! Viva El Salvador, neno! Hai que pagar entrada para el garito este. Bu, neno, a la hermana de tu ja le petaba el bol, chorbo. Vaste casar coa mosquitera posta. Ti pensas que isto é Superviventes ou que? Na riqueza e na riqueza. Na riqueza e na riqueza. Con pelos no sobaco. Con pelos no sobaco. Cando engorde 30 kilos. Cando engorde 30 kilos. Cando non che colla na cama. Cando non me colla na cama. En los días de tu vida. En los días de mi vida. Así lle cheiro o alento. Así lle cheiro o alento. Cando non corta as uñas dos pés. Cando non corta as uñas dos pés. Cando chegue borracho á casa. Cando chegue borracho á casa. Coa camisa chea de viño. Coa camisa chea de viño. Vamos a ver que puxestes de menú. Empanada, churrasco, tinto Barrantes e Contesa. Pa ser fillo de quen eres, chóralle ao carto de carallo.